Cada vez son máis, en fin, os peregrinos que transcorren polos nosos camiños, que pasan pola provincia. A estas alturas contabilizamos máis de 112.000 peregrinos. E son moitos os visitantes que buscan algo máis que unha visita, que unha xornada ou un descanso. Son moitos os que buscan unha experiencia. Eu creo que San Senxo está chamada a facer reformas como en todas as cousas, porque podemos morrer de éxito, eso sería malo. Creo que hai que facelo acompañado por un sector maravilloso que temos en San Senxo, que son todos os que estades aquí, que tendes establecimentos hoteleiros, que estades facendo as cousas moi ben. Hemos conseguido estar en julio por encima del 74% de media, en agosto del 91%, lo que supone en el conjunto del verano de un 81%. Nosotros creemos que es un buen dato, tenemos una gran oferta de establecimientos y de calidad. Yo quiero resaltar aquí el gran trabajo que están haciendo todos los profesionales de este sector, del sector del turismo, en todas las vertientes, porque la verdad es que se están esforzando por mejorar, por la calidad, y bueno, al final eso recoge sus frutos. As nosas expectativas víronse superadas con creces en agosto. Eu creo, sinceramente, que podemos superarnos e volverlo a facer de novo no mes de setembro con ocupacións superiores ao 50%. E isto non é unha confianza inxenua, é unha confianza baseada no que somos e tamén no que somos quen de facer.